Bueno, boa tarde a todas as persoas presentes. O meu nome é Luís Cuntín, dedícome á investigación social e teño que comezar por agradecer ao Grupo Galabra que me confiase como profesional externo da Universidade pois a realización de alguns traballos técnicos de carácter complementario, adxetivos a esta investigación. Moderando alguna outra dos panéis, digamos, que serviron de presentación a esta primeira divulgación pública dos resultados do proxecto, tive ocasión de sinalar, e creo que de xustiza facelo así, que hai, como din os filólogos e os lexicógrafos, hai todo un auténtico tesauro de información susceptible de explotación cuantitativa e cualitativa como resultado desta serie de indagacións encadeadas deste amplo programa de investigación que o proxecto respecto dos discursos, as imaxes e as prácticas ao redor de Santiago de Compostela como meta do camiño. Estudouse a poboación visitante, estudouse a poboación local e estudouse tamén, digamos, o ámbito do comercio e os servicios. Estes resultados foron obxecto dunha exposición pública mediante panéis nos espazos de uso da cidadanía, da cidade, en determinados lugares, e logo foron suxeito de intercambio en diversas mesas redondas. Esta de hoxe, pois, é, digamos, a que culmina este ciclo e é a que ten un carácter máis marcadamente institucional na medida en que, e paso xa a presentar os e as participantes, están con nós Belén Hernández, que é a xerente do Consorcio de Santiago, tamén, digamos, aquí, a miña beira, Gumersindo Feijó, da USC, da Universidade de Compostelana, vicerreitor de Planificación e Proxección Estratégica. Tamén, a miña esquerda, en sentido, cando menos topolóxico, é Jorge Duarte, concelleiro de Estados Cidadáns do Concello de Santiago. Rubén Lois, coordinador dun grupo de análise territorial da USC, xeógrafo recoñecido no noso país, e Segundo Pérez, deán da Catedral de Santiago, e daquel, no exercicio do seu ministerio, provén en orixe de outra diócese, pero tamén, pois, neste sentido, Santiago é unha especie de praia das distintas medidas. Bueno, en principio, o que o Grupo Galabra fixo chegar os resultados sintetizados desta investigación, titulando esa síntese a cegar o camiño en nós a todas as persoas participantes. A idea, digamos, original é, por tanto, que eles, nas súas intervencións, de alguma maneira, dialoguen con eses resultados. En todo caso, eu permitirei, digamos, lembrar algún deles, porque non se trata agora aquí, que non é o obxecto deste encontro, debullar tanto esos resultados como reflexionar en voz alta sobre as liñas principais que deitan, sobre as conclusións principais que deitan, desde a perspectiva singular de cada unha das institucións aquí representadas, que son institucións que, no xeito obvio e que non hai que explicar, encarnan de alguma maneira, digamos, a realidade da cidade, precisamente esas dimensións de carácter institucionalizado da convivencia compostela. Simplemente comentar que imos gravar isto en vídeo, hoxe a asistencia máis nutrida, espero que por fortuna, que noutros encontros anteriores, pero para o Grupo Galabra é importante a divulgación disto na rede. Entón, advirto tamén a todos os participantes que espero que non haxa inconveniente e que nos van gravar. E a partir de aquí, pois é, porque sin máis protocolo, e permitirme así que vos dea un trato familiar, pois que entremos xa usando mesmo a orde, agora con outras cousas, a orde na que figurades aquí, pois coas distintas intervencións. En principio, pois serían 4 minutos, non son moderador severo, pero son moderador. E entón comezará Belén Hernández, xerente do Consorcio de Santiago,
e, pois, aí vamos. Bueno, pues moitísimas gracias, moderador Luis. En primeiro lugar, quero agradecer o convite ao Grupo Galabra. Estuve honrada, nomeadamente a Alias, que foi a persoa que puso en contacto conmigo. Dicir que é unha honra compartir unha mesa redonda as persoas da valía da representación do coñecemento dos meus compañeros de mesa. Quero dar a enhoraboa ao grupo pola iniciativa deste proxecto. Tanto pola parte do estudo como pola parte da exposición. Pola parte do estudo porque realmente necesitamos datos exactos sobre sentires, porque realmente o que analiza aquí, non sei se estáis de acordo conmigo o grupo, son máis pareceres os sentires que datos de habitantes, dos que, non quero decir, de datos científicos dos que Rubén sabe tanto, que iso é algo moi difícil de, digamos, de evaluar, moi costoso e moi difícil de evaluar. Mais aló da tipoloxía de preguntas ou da tipoloxía de análise, a verdade é que é moi de agradecer contar con unha documentación deste tipo que incluso nos sirve a todos na nosa labor ordinaria. O tema da exposición se vai máis aló, porque é unha forma de poñer a poboación e as visitantes, ¿no? Digamos, enfrentarnos a nos mesmos, ¿no? Es unha especie de espello, ¿no? Que nos obliga a reflexionar realmente sobre algo que nos gusta, que é a nosa relación coa cidade, co territorio, co entorno e con todos aqueles que nos visitan. Entón, bueno, daros os agradecementos e os parabéns. Eu un pouco preparei isto, despois de ler toda a documentación, un pouco para lanzar unha serie de ideas que sirvan logo debate máis a lo de que Luis quiera examinarnos sobre o coñecemento, sobre os datos que ganas non me faltan. Bueno, eu diría que en Santiago, polo coñecemento que temos, un pouco tampouco avaliado con datos, digamos que a nosa relación coa cidade é unha cosa que temos la que facer mirar. Cosa que sale de atrás, ¿no? Está moi bien que o inicio da documentación, bueno, pues se fai como un relatorio dos hitos, ¿no? Que da cidade, ¿no? Pues un pouco do capital da autonomía, os acobeos, patrimonio da humanidade, etc. Pero non se fai un pouco unha evolución do sentir da cidadanía respecto á cidade máis no que toca con o casco histórico. Porque realmente a desafección dos habitantes, en que aquí digamos que es unha zona das zonas máis apreciadas da cidade, a mí me gustaría xa, quero decir, aquí facer un pouco de polémica sobre esa conclusión, ¿no? Porque está probado que ao longo das décadas dos 70, especialmente el 80, pues hubo unha, digamos, marcha de habitantes do casco histórico cara ao ensanche, ¿no? Digamos, por las comunidades que el propio ensanche ofrecía, ¿no? Falaban de garaxes, falaban de calefacción, entón, eso, quero decir, está probado. Máis tarde foron as propias instituciones que foron, digamos, abandonando o casco histórico. A OSC creou novos centros fora, uns casos, bueno, pois desalosando os que tiñan, por sorte agora parece que a decisión de abandonar a farmacia pues está en stand-by e logo as propias institucións. Temos edificios valiosos no casco histórico que son o resultado de institucións que marcharon fora, a Xencia Tributaria, a Xunta das Bancas da Paz, etc. Incluso as empresas, porque todos lembramos que hace tempo que hai empresas como Campo de Galicia que estaban no casco histórico e que por distintas circunstancias marcharon fora. Eso, bueno, quero dicir, é unha cousa que é como que nós mesmos nos retiramos e deixamos sitio para o que poda pasar, ¿no? Nestes momentos, o casco histórico desde afronta un reto claro, que é a clave deste estudio, que era, digamos, a podencia de peregrinos e visitantes de outros sitios, pero un pouco como que nós mesmos xa tivemos unha especie de recreación previo dese espacio en todos os sentidos. Logo, evidentemente, temos unha cousa que é o leitmotiv da existencia do Consorcio da Cidade de Santiago, que é a Declaración de Patrimonio da Humanidade da Cidade. Pero non sei se todos nos somos moi conscientes de que unha Declaración de Patrimonio da Humanidade é unha especie de expropiación encubierta, remarco volando, expropiación encubierta da propiedade, quer decir, que vamos a esa Patrimonio da Humanidade que é menos noso e máis da humanidade. Entón, claro, a ver como consumamos eso de que ahora o meu sentir de derechos, ¿no? É unha cousa que tampouco temos interiorizada, reflexionada e solventada por nós mesmos. Evidentemente, isto sempre é un cuestión de equilibrios. É dicir, a balanza entre os intereses de uns grupos e outros grupos e como consugarlos para que sea satisfactorio
satisfactorio para todos, máis aló na xestión de cada unha das cousas. Eu, en principio, non diría nada máis, repetir a miña teima de que unha cousa moi preocupante no noso caso é a xestión de grandes contedores baleiros dentro da cidade histórica, non? Que a ver se entre todos somos que fruto desta presión pois se orienten realmente a sus. Con a miña parte, ditas estas ideas, non tengo nada máis que unha idea. Moi ben. Pois ben, a posición inicial deste institución que representa a Universidade da USC. Ben, eu, primeiro agradecer ademais nos tocalos do apelido, por lo tanto, é moi ben anotado. Nada, moitas grazas polo convite. Eu quería sinalar así 4 ou 5 ideas forzas, non que é importante. A primeira, e además nos remata de aprobar a programación plurianual no último Consello de Goberno, está claro que hai que ter un contacto máis grande entre a universidade e as dúas cidades que nos acudiron, tanto Santiago como... Perdona, o micro, porque te escoitamos mal. Non se escoita? Aproxima máis. Pois entón habrá que puxar. E así Sí, agora. Entón hai que poñelas ben perto. Volvo a empezar, non pasa nada. Cal é a clave? Nos, a USC remata aí unha semana de aprobar a programación plurianual, ven a ser como folla de ruta que temos para os vindeiros 4 anos, e a clave está, ou entendemos que estratégicamente unha maior interrelación coas cidades, que as dúas que nos acubillan, tanto Santiago como Lugo, é fundamental. Pero non porque o digamos nós, sino que hai algo agora que é moi importante que é o paraguas superior, que son os obxectivos de desenvolvemento sostible, a Axenda 2030. E, de feito, hai un objetivo que é do, vamos a chamar, menos mediático, sempre se fala do 13, do cambio climático, pero hai un que é o 17, que o que dice que hai que buscar alianzas entre as institucións, en este caso, que son parte da cidade. É dicir, unha cidade con un ente dinámico, se non se consigue ben esa alianza de poñer un mínimo de objetivos en común, non se vai a crise. E isto se ve, cando se ve no estudo, a mí hai un diagrama dentro do estudo que me encanta moito, que é o cronograma como o camiño a seguir, non? Que se ve da cidade desde que empeza e se ve que a veces hai evolucións, vamos a chamar lineais, ou de repente se producen cambios disruptivos, puntos de inflexión. Justamente, se analizamos os puntos de inflexión, son cando estaban todas as entidades ou organismos dentro da cidade alineadas con o objetivo. Aí se produce de repente como unha ruptura do sistema, é dicir, un avance moi grande. O sea, se ve na propia historia. Antes de que hubiera a Axenda 2030 e de que hubiera os objetivos do desenvolvemento sostible. É dicir, reafirma eso. Eu creo que eso é un elemento ou unha forza impulsora que debemos de voltar a retomar, que ese alineamento. O que non quer dicir que ter todos a mesma posición, ao revés, tú chegas a un objetivo común desde diferentes perspectivas, cada unha tendo, pero o último objetivo que sexa común. A segunda cuestión é que Santiago ten unha ventaxa moi grande e é que a nos chega a parte da poboación que temos, unha poboación que chega, e moita desa poboación xa demanda indicadores ambientais, económicos e sociais que nos temos que demandar, que temos que ser quen de responder. E iso é un elemento importante. Aí xa falaría máis como investigador que como vicerreitor, porque justamente traballo nese campo e agora, antes de empezar, falaba co meu compañero, con Elías, que justamente este tipo de traballos necesitan a multidisciplinaridade. É imposible, veño do ámbito da enxeñería química, imposible que eu poida facer un análisis socioeconómico correcto. Podo ter certa pretensión a intentar buscar fórmulas que a veces, e se ve moi ben o traballo, que é necesario as sensacións traducidas en fórmulas a veces é un pouco complexo. Pero ese enriquecimento global, o elemento que eu vexo importante. Sempre rematamos de publicar 2 artigos ahora a finais de 18, traigo varias copias, pois logo alguna das persoas as queren, donde un pouco analizamos moitas cidades de España, e nas cales en Galicia collemos Coruña, Santiago e Vigo para comparar, pois con Bilbao, con Vitoria, en estas cuestións económicas, socioeconómicas e tamén ambientais. A primeira conclusión é que estamos mellor do que podemos pensar, primeira elemento positivo, pero tamén temos unha segunda que podemos camiñar moito, que coincide un pouco co que logo vimos no documento. Entón, veño contente porque parece que desde diferentes aproximacións e sin a priori traballar xuntos chegamos ao final ao mesmo objetivo. Eu que diría,
O objetivo 17 é claro, que a alianza entre as institucións que consiguen. Cando eso se consigue, avanzamos a moita máis cosa. E logo despois podemos falar sobre isto, en que consiste esa alianza, pero como primeira idea forza este é o que quería comentar. Moitas grazas. Como xa van dúas chegas, eu creo que hai, en fin, algo deste traballo que parece que podemos ir apousando, non? Unha certa, sinalaba ti, unha certa posible expropiación, ou mellor, na alguna medida, da cidade, os seus propios habitantes, o tecido institucional, digamos, actuando desde perspectivas diferentes, pero que se cadra facendo sinerxía, bueno, e o tecido cívico tamén. Creo que unha cuestión que tamén de alguma maneira me gustaría que de alguma maneira, si eres tan amable, Jorge, pues que a trataras, non? Jorge Duarte, concelleiro de Espazos Cidadáns do Concello de Santiago. Bueno, pois antes de nada agradecer a presencia aquí e agradecer o excelente traballo que eu creo que a todos nos vai profundizar nas reflexións que vimos facendo ao longo de todo este tempo, pero que realmente cando as ves escritas e cando realmente contrastas os datos, bueno, pois realmente reafirman que sin un traballo previo, sin un coñecemento, podemos estar facendo teorías, pero é necesario ter os datos, poder cuantificar e ver incluso nese novo muestreo que se fai en certos barrios como cambia a percepción por parte da veciñanza do impacto que ten a miña, o turismo sobre a nosa cidade e tamén como influe na vida das persoas. Eu creo que todos temos naquela visión da cidade universitaria, eclesiástica, patrimonial, cultural, institucional en un momento dado dos anos 80, onde de repente chegou moita xente, e na que houve certas decisións de planificación urbanística naquele momento que eu creo que foron positivas, de descentralizar certos contenedores como auditorio, Pazo de Congresos, a sede da Xunta, fora do que era o espazo máis emblemático da cidade, porque senón agora mesmo estaríamos totalmente afogados e colapsados. Esa descentralización, aquel expulsamento, naquele momento foi positivo, ainda que naqueles momentos de xestión urbanística iniciais tamén tuvemos algúns problemas a veces de xestión e de que esa xestión que se facía no Concello de Santiago ben non estaba compasada que se facía no resto e acababa producindo un efecto de expulsión de compostelas de toda a vida cara aos concellos da periferia porque o precio era inferior. Esta parte desta población marchou da cidade histórica e desde entón pois, vai producíndose un efecto de maior valoración por parte da cidade histórica, sobre todo para os que o ven desde fora, e son un desos que chegou a Santiago fai 27 anos e o seu primeiro objetivo foi quero vivir na cidade histórica, cando moitos daqueles composteláns estaban desexando pues, donde pudieran vivir, pero non o tiñan como dentro das súas maiores preferencias a cidade histórica, sino que preferían vivir no Sánchez e, sin embargo, éramos os que viñamos desde fora naquele momento a vivir, os que valoraban así. Sigue producíndose o mismo desde fora, ou os de fora valoran máis, e iso acabou facendo que todo o movimento turístico acabase intentando centralizar ou ocupar o espazo da cidade histórica porque era o que tiña un efecto chamada de cargo-turismo máis importante e que acaba facendo que o resto dos valores, que non teñen outra parte de culpa ou de claves de decisión, como pode ser a cidade universitaria que estaba na cidade histórica, que fora desaparecendo, a cidade na que os composteláns tiñan o seu ocio, tal como se expresa no estudio, non como esa perda do ocio de que cada vez máis os composteláns pois ven como unha cidade que non é súa, como pois, ese abandono para a sustitución polo turismo, eu creo que é o grave problema que temos agora. E o que quería dicir é que xa en aquel momento a cidade histórica está a mellor vista por de fora, ahora mismo é un valor mercantil, claro, para efectos turísticos, que, se non se regula, acabará sendo todo pasto de un beneficio económico que ten como último usuario o turismo.
Moitas veces eu teño repetido que o turismo é bom si será emprego de calidade, poderíamos decir, se reparta a riqueza cunha proporción exacta, pero novamente é máis claro falar de emprego de calidade ao longo de todo o ano. Creo que moitas veces as administracións o que teñen que saber ver é como regular cales son os mecanismos para que o que ahora é un positivo despois non nos arrepentamos. Creo que decisións como sacar toda a universidade do centro aciario puido parecer boa decisión en algún momento e eu creo que ahora mismo non debe de ser esa decisión, sino que a universidade ten que seguir tamén dentro da cidade histórica porque é un deses pilares recoñecibles e indispensables do que foi a nosa cidade sempre e debería seguir sendo. Por iso digo que a veces as decisións tómanse con outros criterios, pero creo que o que temos que ver é cales son esos focos e se non queremos que todos esa parte do turismo, pues temos que cuidar certas cosas. Unha, a universidade debería ser, falaba no plan de xestión Juan Requejo, o plan de xestión que se aprobou agora, da universidade, ¿no? Intentar que a cidade millore o seu lazo ca universidade, que sexa ese punto de innovación e que eu creo que tamén debería seguir vinculado a cidade histórica como núcleo fundamental da cidade. Dentro deste estudo, ¿no? Falamos de ese perigo de a sustitución da vitalidade da cidade ao longo do tempo marchou porque había un proceso de encarecemento dos precios e moita xente foi sendo expulsada por ese encarecemento dos precios para destinar ao uso turístico, primeiro para compra de edificios para proxectos con encanto, posteriormente co uso das vivendas de uso, con a utilización das vivendas de uso turístico. Creo que son temas que xa se trataron, que están noutros lados. A mí, de todo o que vin ou de todas as reflexións que hai dentro do estudo, hai dúas que realmente unha que me preocupa e outra que creo que ten que ser un valor. A que me preocupa é que moitas veces desde a ciudadanía falamos que usaríamos outro tipo de turismo. E iso é unha expresión tan fácil de decir tan difícil de facer e que ademais debería de ter unha reflexión profunda. Outro tipo de turismo quere decir un turismo que gaste máis, un turismo que se integre máis ca ciudadanía. Bueno, pues hai que ter moi claro cando falamos outro tipo de turismo, pero creo que moitas veces vai ser a unha palabra economicista e eu non iría nunca economicista, non se denigra ou se minusvalora ao peregrino que ven facendo o camiño como cuestión económica moi sincera, bueno, ou a outro tipo de turismo que gasta pouco. Eu nunca intentaría facer esas lecturas de o tipo de encasillar o turista polo seu consumo ou polo seu gasto, sino que creo que unha clave fundamental é a capacidade do turista de relacionarse coa poboación local. E iso pasa por dúas cousas. Si non hai poboación local, será imposible relacionarse co turista, evidentemente, por lo tanto é imprescindible que seremos un turista diferente que esa poboación local, con vida local e que realmente non perdamos o carácter do espazo e que creo que como lectura de futuro, o sea, ter a calidade digital e como lectura No, sí, completa a tua idea, pero que creo que como lectura de futuro creo que hai algo que nos debería servir de revulsivo. Estamos aquí como foco de chamada universal ao longo do tempo que vemos que reafirmase nos últimos anos 70 hasta ahora e que vai seguir conectando. Deberíamos utilizar ben esa marca Santiago reconhecida no mundo entero e saber que a marca Santiago temos que utilizarla para que non veña aquí únicamente que quere vir, sino tamén para atraer innovación e conhecimento e poder realmente servir de punto para certo momento cando tenemos que decidir que outro tipo de turismo queremos cando temos que saber que temos unha marca moi potente que podemos facer iniciativas que atraen innovación e conhecimento tanto cando falamos de grandes congresos ou como utilización de esos espazos galegos dos que falaba antes, creo que Belén, de os grandes conventos que está local sería ese uso. Por tanto, a importancia da universidade e saber ter moi claro non só pensando económicamente que turismo queremos, no que queremos para a nosa ciudad.
Está aí o tema das alianzas institucionais, está pendente o tema da participación cidadá e unha persoa con unha trayectoria recoñecida no ámbito da planificación do espazo e da interpretación do espazo, Rubén Luis. Boas tardes, agradecer moito o Grupo Galaba de estar aquí e tamén agradecer porque nunca entrara no edificio do Rosario de Castro, estou en Xenmire, e nunca pasara da entrada deste edificio así. Acabo de descubrir un novo espazo dentro da cidade de Santiago que me parece moi atractivo que está moi ben. Unhas veces non coñecemos o que é máis evidente e o que queda máis perto dos lugares onde traballamos. Eu estou de acordo con a maioría das reflexións que se fixeron en relación coa cidade histórica, en relación coas alianzas institucionais. Eu moleu moito tempo traballando sobre o tema da cidade, xa non sei por que comenzar, non? Eu só quería introducir 3 elementos máis que non sei se distorsionan o debate ou non, pero sí que quería comentar. Non? En primeiro lugar, eu sempre penso nestes momentos que é a cidade. E cando falamos da cidade de Santiago, a mí plantexanse que serias dúbidas, porque a cidade de Santiago poden ser os 95.000 habitantes do Concello ou poden ser os 160.000 habitantes da área urbana ou 200.000 da poboación vinculada, os 100.000 persoas que veñen a Santiago todos os días. Entón, para mí sempre hai un primeiro problema. O Henri Lefebvre decía que a cidade era a cidade dos cidadáns, non? Os cidadáns que ocupan Santiago, que veñen todos os días, son máis do doble dos que residen aquí. Entón, desde o punto de vista da propia cidade de Santiago, é unha cidade un pouco particular. Ten moita xente que usa a cidade, que son compostelanos, ou que somos compostelanos, e que non residimos na cidade. Isto introduce unha serie de aspectos relativamente complexos. É dicir, dormimos fora, estamos todo o día aquí. Isto é unha particularidade, eu creo que é moi importante. Non só nos veñen a ver os peregrinos ou os turistas, parte de nós pasamos vendo a cidade onde traballamos, pero non o concello onde residimos. Isto, para mí, é un perfil da cidade un pouco diferente, non? Que eu quería destacar. Outro perfil para mí un pouco diferente. A cidade de Santiago é máis pequena cando estamos diante dunha escala máis concreta con ela. E conforme nos alonxamos, nos vamos a unha reflexión dunha escala máis ampla, parece que a cidade de Santiago se agranda. Isto, nós en Xeografía traballamos na análise de diferentes escalas e é tamén unha particularidade de Santiago. Santiago é o quinto ou cuarto concello en poboación de Galicia, a terceira área urbana, é unha capital dunha comunidade autónoma, pero unha cidade pequena. En cambio, se nós vemos moitos noticieiros de televisión, nos dan o tempo do día seguinte, ou vexo Euronews, sempre aparece o tempo en Santiago, non aparece o tempo nin en Vigo, nin na Coruña, nin en moitas cidades máis grandes, porque a imaxe da representación de Santiago é moito máis forte que a realidade urbana pequena que ten a cidade de Santiago. E cando nos preguntamos que tamaño pode ter a cidade de Santiago, a xente, canto máis non se sexa a xente, ninguén se cree que sexa unha cidade onde hai 100.000 residentes. Que a percepción é que unha cidade de 1.000 millóns de habitantes, de 1 millón de habitantes, ten unha proxección a través do camiño e a través do patrimonio histórico que multiplica por 5 ou por 10 a súa imaxe externa. E iso tamén é outro elemento, eu creo que moi importante, que marca moito a imaxe de Santiago. Isto logo acompaña todos os problemas, que veñen a haber moitos, agardando que veña unha cidade máis grande, que o centro histórico ten unha capacidade maior e hai todos os problemas de concesión e de turistificación característicos, pero creo que é un elemento central. Santiago percíbese en Xapón, ou coñécese en boa parte dos Estados Unidos, van a cidade de 100.000 habitantes, é unha cousa bastante extraordinaria, non? Pensar nunha cidade escocesa de 100.000 habitantes, non sei se vos aparece algún nome, e non hai, que teríamos que usar 1 millón e pico, non? É tamén podemos dizer que é unha excepción. E logo a terceira cuestión que eu quería plantexar é que nós temos unha imaxe distorsionada da cidade de Santiago, en referencia con outras cidades. Nós, na cidade de Santiago, temos hiperdesenvolvida a imaxe do centro histórico. Nós, cando analizamos desde xeografía urbana as cidades galegas, temos moi claro que Vigo, que Coruña, ou que Ferrol, teñen unha cidade dos barrios, sabemos onde queda o Calvario, o Agra do Arzán, ou as Lagoas, o Ourense,
En Santiago prácticamente só vemos o centro histórico e o centro urbano. E os barrios temos que andar buscando. Non sabemos se a Pontepedriña é un barrio, se Vista Alegre é un barrio onde remata, onde comeza Vite, porque o centro é como se tuviera unha cabeza moi grande, que é onde vimos moitas veces todos, e isto distorsiona un pouco a imaxe da cidade. Isto que provoca? Pois seguro que comentaban Belén, Jorge, e Sindo, non? Que hai moita densidade de debate, moita densidade de uso no que é o centro histórico de Santiago, no que é a cidade histórica. Non é un modelo de xestión que a nos genera moitísimos problemas. Primeiro, hai moitas institucións. Está na cidade histórica que é un elemento que se moi forte, a Igrexa, a Universidade, os poderes públicos e outro tipo de institucións que hai unha competencia, máis ou menos, polo espacio. E logo, ao ter este nivel de atracción tan forte, temos un exceso de turistas e moi pouco espacio. Non ni siquiera na cidade histórica. Nos, cando fixamos o plan estratégico de marketing turístico de Santiago, a comenzos deste milenio, os turistas movíanse en 15 hectáreas. Só pasaban de Estatua de Valle Inclán e na imaxe da catedral o 15%. Entre o 10 e o 15% os que estaban en Santiago. Estaban nas ruas, nas plazas ao redor da catedral e na propia catedral. E hai un problema grande de xestión dos espacios turísticos. Isto creo que complica un pouco os temas. Desde o punto de vista do presente ou actual, a imaxe é boa. A cidade ten uns estándares de calidade, estou de acordo con Sindo, moi superiores á maioría das cidades galegas, das cidades peninsulares do sur de Europa. Eu creo que iso é evidente. Pero ten ameazas serias. Eu creo que nestes momentos hai dúas ameazas. A expulsión dos residentes, e nestes momentos a expulsión dos residentes son os apartamentos turísticos, é Airbnb, é dicir, o nome, de aí onde está o problema, que se están alugando apartamentos para turistas que entran en espacios residenciais e que expulsan os que viviron sempre os propios estudantes da cidade. Isto é un problema que hai que corregir. E logo, nos espacios moi turísticos, como isto remato, se banalizan moito as paisaxes. Entran demasiadas franquicias, entran demasiadas tendas bastante banalizadas, e manter un pouco todo este tecido, non arquitectónico. Eu creo que se fixo moito no consorcio desta rehabilitación, pero os usos do solo plantexan bastante banalización, e este é un segundo problema, o desañar. Moi ben, banalización, tematización da cidade, o feito religioso e social da identidade e da dinámica de Compostela, e está con nós, pois, segundo Pérez, de Alto, sin querer estar no seu protagonismo, claro, idesme evocando, por exemplo, datos, todos cuestións que están no informe, e, bueno, non estades exactamente dialogando con él, pero de alguma maneira implícitamente sí, non? Entón, por exemplo, con permiso do Grupo Galabra, non? É dicir, é interesante ver, por exemplo, nos espazos de referencia, digo isto porque é pertinente o que usted vai dicir, segundo, como, por exemplo, na consideración dos espazos de referencia para os compostelas, vaise abrindo paso, por exemplo, en Sánchez. En Sánchez, que hoxe eu, cando chegaba a Santiago, traíanme e dicía ya que eu recordo aquí campos de berzas e carros de bois, pero vamos, carrodas de madeira, e hoxe hai edificios altos, e non son tan bello a pesar do meu aspecto venerable. Entón, claro, isto empeza a estar na imaxe que se identifica, e hai un insinuado, non vou repetir os datos, hai un insinuado desafecto ou extrañamento, por exemplo, con esa parte bella que era un pouco epítome o resumo de Santiago, non? E é curioso, no caso concreto da Catedral, por exemplo, como non é un espazo de referencia, máis que para unha minoría moi minoritaria dos compostelas. Máis alá da secularización da sociedade de todas estas, é verdadeiramente sorprendente, porque excede, é dicir, excede a perspectiva estatística do que sería, digamos, a identificación con o espazo religioso desde o punto de vista da creenza ou increenza da sociedade ou da secularización. É dicir, desde o punto de vista é verdadeiramente rechamante, por exemplo, que a catedral, pois, habería que decir que en termos estatísticos, segundo esta investigación, e te corrixo un pouco porque creo que é sólida estatísticamente, pois non é unha referencia, digamos, non é unha referencia operante para os compostelanos como espazo de identificación. E, bueno, isto creo que é para a reflexión. Segundo. Bueno, pois, moitas grazas por ter recomendado este espacio tamén.
a miña impresión é que este informe pequeno non vi, este non me chegou moito moi gordo. E entón, nese moi gordo, pois a min produxome satisfacción no sentido de xome, por fin, as institucións xuntas para poder falar en Santiago dos espacios e das tareas propias de cada unha das institucións, a que tamén corresponde un espacio, evidentemente, nesta cidade santa, corresponde á dimensión religiosa. Bien, primeiro, un aspecto, porque claro, todos estes estudios teñen unha realidade, pero tamén teñen unha preselección das personas, da xente que se entrevista, con que se fala, etc. Eu falo, correctamente, cos peregrinos, e además con peregrinos de sitios moi extraños e moi peregrinos. Entonces, primeiro, hai dúas posturas con respecto á xente de Santiago. Uns que din que son amabilísimos, que se preguntan, que os traen á catedral, á oficina do peregrino, que lles din onde se come barato, onde poden estar. Hai esa... E, sobre todo, xente maior que se me pregunta moi por que fala con eles, que os acompañan. Iso valoran os peregrinos. Por tanto, esa é unha relación de comunicación que considero moi importante. Outros, sin embargo, din que son pouco amables e estafadores. De feito, unha señora dixo a mí, non recordo onde era, que na cidade había unha diferencia, pois, dun café con un pincho. Había unhas diferencias bastante considerables, desde €1,10 a €2,60. O mismo café, con unhas dulces, etc. Por tanto, aí hai un desaxuste que tamén o señalan algúns. Logo, outro aspecto que eu considero importante é que esta peregrinación, turismo, como queramos chamar, pois ten un gran aumento de estranxeiros, especialmente de asiáticos, especialmente de Corea, de Xapón, algo menos de Vietnam, pero tamén, e incluso de países como Pakistán ou Indonesia. Esta xente en general ten unha actitud moi positiva hacia todo o occidental. Con respecto a todo o occidental, hai unha cousa que son dous, tres, incluso os rapaces que ven ao arquivo porque fan tesis, etc. Algo que para nosotros eso está secularizado, o ambiente que realmente parece como que queda aí como un resto do religioso. Para eles din que o cristianismo que aporta o descubrimento da persona humana e que na cultura deles, que é tan diferente, tan diversa, pois que les chama a atención a dimensión esa humanista, máis que, diría eu, espiritual, máis que confesional ou religiosa. Entón, ese é un aspecto que me parece como que vai a cambiar a mentalidade nos anos incluso da nosa cidade. Aquí veo un profesor, non recordo agora o nome, mas ten unha dirección e todo, un profesor de Chile na Universidade de Beijing que pedeunos, que quería ver a ver quen eran os peregrinos chinos que, a ver, moi poucos, pois, 10 ou 20, pois, xa este ano pasa de mí. Entón, este profesor dixo que quería verlo, porque ele era profesor e que habían pasado por súas aulas 15.000 alumnos, aquele que lles proponía como tarea fazer o Camiño de Santiago, como unha tarea. Entón, tapando os outros datos, eu sei que xa tapando os outros datos, pois fui mirando como viajes e todo. E todos eran profesores de español con outros centros. E díxome, en 50 anos, parece unha exageración, dice, 20 millóns de chinos van a vir a Santiago. Cada uno parece unha cousa imposible, pero que para eles non, para eles en absoluto.
Efectivamente, despois deste señor, viñeron varios a pedir informes, a pedir detalles. Quero dicir solamente unha pequena corrección a este, se é que vi que no 68 había 60 peregrinos. Iso non é así. O que pasa é que aí, pois, eu tamén pedín axuda, pero non vamos a ver, nosotros temos perfectamente postos e ordenados e informatizados desde o ano 2002 para aquí. Estamos informatizando cara atrás. Entonces, non se pode dicir, probablemente, caminhantes no sentido non señan tanto, pero saben que había entonces moitos de autobuses, peregrinacións de prestados e todo eso, e que, por lo tanto, aí falta de suxoide que le que non isto é que temos que andar cara atrás, e desde logo hai moitísimos datos. É como outra fonte de datos moi importante, pois é a Cofradía do Apóstolo Santiago, que é desde o século XV. Pero están aí as fichas. Pero tamén, agora, aí tamén temos, pois eso, os últimos 20 anos, ou así, están xa. Entonces, parece que unha das tarefas nosas é que ese material se poida confrontar e se poida conectar. Logo, hai un fenómeno como inmaterial que é moi difícil de cuantificar. É que realmente o impacto que ten na sociedade, que ten, pois non sei, pero é a dimensión esa de que realmente o camiño de Santiago cambia e transforma as persoas. Hai realmente un cambio de perspectiva de que aqueles que moitos deles que empezaron como turistas realmente acaban como peregrinos. E logo, e para rematar, en general, todos levan esa, non sei se é a emoción de chegar, levan esa imaxe positiva. E a imaxe, para mí, é unha das cousas máis positivas que eu vexo. Unha imaxe positiva, unha actividade. Agora, remato con iso, eu, en todas as fixas, visitas de cortesía e outras, aos alcaldes que tomaron posesión, e que sempre me sentí ben acollido por todos, etc. Eu a todos lles dixen que hai que diversificar e valorar e recuperar os espacios xacobeos que son históricos e outros que habrá que promover. E todos me din que sí, todos dicen que tal que lle digo, pero desde logo ningún me fixo caso. Iso é constatación. E porque eu iso considero fundamental na convivencia, na estructura, porque iso que se gasta, está que por exemplo, que é unha ciudad sin barrios, é unha ciudad sin, non sei se iniciativa, sin embargo, fixamos unha cousa, cando son as festas, estes últimos anos, por exemplo, onde vivo, o barrio de Fontines e tal, cando se fixeron actos ali, non, porque claro, todos van por dentro, mentira, non, estiveron ali, participaron ali, e eu creo que o que fai comunidade, o que fai cidade. E por iso que eu creo que vamos a felicitarnos por esta iniciativa tan positiva, por esta iniciativa, que claro, cada un tenemos, ou poderá cada institución ter alguna cousa diferente, pero no fondo esta é unha cousa necesaria, eu creo que moi positiva, e desde logo, por parte da Iglesia, temos, claro, ese outro equipo, bom, tenía os edificios que teñen, os sitios que teñen. Un dificultad que teño eu personalmente, como era a tal de Bernardos, é un problema donde poder hospedar os voluntarios. Por qué? Porque, claro, ustedes ven o convento de non sei de que, o convento de non sei canto, están aqueles frailes ou aquelas monxas que teñen a súa ocupación, etc. E que a catedral, tamén parte deles, foise desfacendo, eu creo que equivocadamente, do patrimonio. É dicir, edificios nosos, a catedral, só hai a Casa Moreana. Non temos ningún edificio máis, ninguna casa, ningún piso. Cada un, os canónigos, vivimos noutros sitios, vivimos, pois eso, nas casas de corrida. Aquí, cada un vivimos nas nosas. Como pode. Entón, ese é un problema real, porque a mesma oficina do peregrino, etc.,
quédase pequena, parece darlles mentira, quédase pequena e iso non é noso, xermán. Iso non é noso que iso é unha fundación que se dice, unha fundación de partididos que era do bispo Rajoy Osar. Por tanto, ese para mí é outra preocupación, é dicir, que unha acollida de calidad para os peregrinos, para aqueles que veñen, iso, claro, iso piden todos os días, claro, a mí dá que a veces porque dice, claro, estos que teñen edificios e casas e cousas, resulta que nos poñen ao servicio da xente. Ojalá e mandar algo de todo eso. Por exemplo, o tema dos voluntarios. Muitas veces non podemos escoller voluntarios porque non temos metelos. E agora mesmo non nos metemos, temos que pagar unha renta que é na categoría do convento de Santa Clara, porque os franciscanos non viven ali, que realmente unha cousa é... Entón, é outro xa remata. A última cousa foi que este ano non hai mal que problema. Ao cerrarse a catedral, pois tuvemos que acudir a outras iglesias para poder cubrir o servicio religioso. Eu creo que iso foi moi importante porque cambiamos de feito, acompañamos os empleados da catedral, Salomé e, sobre todo, San Félix de Solório. A iglesia de San Félix de Solório está aberta por unha tarde, ahora mismo está en un encontro que hai con aos peregrinos, e realmente, con cambios de iluminación, que me sorprendido con unha iglesia tan preciosa, cerrada, pechada a cada canto e chea de basura por todas partes. Entón, iso creo que é unha operación para as iglesias neste sentido que interesa a pena, como tamén como oferta, como alternativa. Bueno, non podo menos que contestar a esta última, bueno, xa o sabe o señor de Amo, que xa o fixe en outro foro máis reducido, pero a verdade é que, bueno, o que queda, parece que claro que a catedral é a catedral e a arquidiócesis, porque nos levamos anos intentando que as iglesias se abran en un horario reducido e acotado para facer unha ruta e para dispor de todo o mundo, e non fomos. Mira, pois onte tuve en reunión cos representantes que son dos concellos do Camiño, todos estos do Camiño francés, precisamente unha das reivindicacións é esa, pero claro, eso non en absoluto, tampouco teño poder ningún, porque veñen a protestar a mí, pero eu creo que a solución que se adoptou en Castilla e León, que é unha solución que está e aquí eu penso que na cidade neste momento está agora no resto, que son tantas iglesias, e claro, iso non depende, xa o sabe. Bueno, volvamos aos resultados do estudio de Galabra. O pacto entre institucións para xestionar o acceso ao patrimonio terá o seu espazo e debater. Bueno, aquí saíron unha serie de cuestións que ao mellor só aparentemente, digamos, aí inconexas, pero hai un elemento de decir, hai un eixo temático que é a identidade da cidade e como as mulleres e os homens que viven nela a perciben, en que medida eso está interferido ou non polo feito turístico. Falaba segundo dos que comezan deportivamente e acaban nunha dimensión espiritual. O certo é que hai unha aproximación tipolóxica tamén importante, digamos, no estudo de Galabra, que entra en tensión dialéctica con esa visión, e habería isto tamén que considerarlo. Cando aquí falaron as asociacións de veciños, cada un fala da feira según lle vai nela, pero saía como un mantra, por exemplo, o tema do plan parcial. Non vou agora aquí a facer un xuicio de valor, pero que tamén hai que entender que, por lo menos, como argumento, eso funciona no nivel da veciñanza. E logo unha cuestión que eu vos pediría que non entráramos nela, que se Santiago ten ou non identidade de barrio. Eu, como profesional, investiguei bastante e probei bastante con o movimento veciñal de Santiago e creo que en Santiago hai fortes identidades de barrio. Non a mellor todos os barrios, ou que algún se despersonalizou, ou Conxo pode ter, digamos, unha biografía de barrio, pero, bueno, eu creo que San Pedro, ou Belvís, ou, si se me permite, o Castiñeiriño, hasta como fenómeno periurbano, eu creo que si teñen unha personalidade de
bueno, ao redor destas cousas, que levamos aquí unha hora e non nos fixastes posicións, 5 por 4, 20, falastes todos e deixemos falar máis de 20 minutos. Isto é un pouco perspectivismo orteguiano, é dicir, falastes en paralelo, porque decides suma, non resta. A mí me gustaría que fixera desa hora, pois nunha segunda volta, un esforzo de integración. En que medida que vos decides os uns os outros vos interpela e en que medida, porque o desafío é este, é dicir, en que medida o discurso, no plano un pouco do que o marco de hipótesis estudo de Galora fala de 3 discursos sobre a cidade. Un discurso que é o discurso da Igrexa Católica, que, bueno, resume ou condensa ao redor, digamos, de toda a vocación do Papa Xoán Pablo II, a que Europa se articulara, se vertebrara en función da súa identidade cristiana, e dicir, bueno, aquela idea xa bella, en fin, da cristiandade e tal. Este sería un discurso, hai un discurso que non é contradictorio con ese, que é paralelo, que é das institucións europeas, e logo Galabra apunta, eu creo que con saciedade, o discurso este un pouco mítico, esotérico, que estaría vulgarizado, provocado na medida por la obra de Pablo Coelho, ¿no? Digamos como discurso sobre a cidade. Bueno, cal é o discurso das cidadáns, dos cidadáns de Santiago, dos composteláns, como hai que facer para que esta cidade sexa de verdade patrimonio de toda a humanidade, pero tamén patrimonio dos e das que viven nela, e ese fenómeno que tan sagazmente apuntaba Rubén, de todos esos utentes de Santiago que non viven en Santiago, que, por certo, metodolóxicamente a poboación local que analiza o estudo é a poboación de Santiago e o seu íntegro, está ben explicado, ademais, conceptualmente, sobre todo na versión gorda que lle chamaba segundo, que hai unha, é dicir, o universo de poboación local que se estuda non son só persoas empadronadas en Santiago, sino tamén nos concellos limítrofes e que compran un atributo estatístico subxectivo, que é que teñen experiencia de vida, traballo e relación na cidade, no casco da cidade. Bueno, con estes elementos, que máis queredes dicir en segunda idea? A ver, o único que diría que eu penso eso, que falamos, eu penso que na mesma dirección, como aquí decías, en líneas paralelas, pero que quizá eso que toca en este momento traballar todos, e cando digo todos, son as institucións, os cidadáns, incluso os utentes, que se os que vimos de fuera, e incluso a través das asociacións do Amigos do Camiño de Santiago, digamos, en un gran plan estratégico da cidade, porque, ao mellor, na hipótese, a diferencia está en que relativamente va facer un plan estratégico de Vitoria, que fala do territorio, dos habitantes, das perspectivas económicas, pero mellor o que deturpa un pouco a situación de Santiago esa marca. Esa marca Santiago, que falaba Jorge, esa marca que fai que se multipliquen por 10 as percepcións do que é real, do que se sinte, desa vivencia do camiño que transforma, desa brutal marca que é Santiago, ¿no? Que está cambiando, digamos, modificando as percepcións tanto dos que nos visitan respecto de nos como nos respecto dos que nos visitan, e de todo respecto do territorio, ¿no? Que ao mellor condiciona moitas decisións, e moitas planificacións, e moita xestión que ao mellor en Vitoria pois é máis doado de, porque ao mellor as percepcións e a realidade están máis perto, ¿no? O sea, tú estás constatando que hai unha diferencia entre a realidade e o discurso, a percepción, a imaxe da realidade. Sí, claro, que eso influe na vida nas decisións das institucións, na vida das persoas, na experiencia dos que nos visitan, ¿no? Ao mellor estamos todos aí perdendo, sendo menos acertados nas decisións, incluso nas vivencias, lo que realmente sería unha realidade. Sí, totalmente de acordo. De feito, a ver, Santiago ten unha característica que é unha fortaleza e unha debilidade ao mesmo tempo, que é o que se denomina o efecto faro. Que é o efecto faro? O efecto faro que tú tes unha luz que está moi concentrada na emisión e chegas moi longe, pero non perde o faro, o que se produce é unha zona de penumbra. Nós, como somos terra de faro, non fai falta
afundar moito para entender rapidamente. De feito, que outra cidade en España parecida a Santiago, pois é Toledo. Toledo está no entorno ainda empadronados 10.000, 15.000 abaixo de Santiago, está nos 80, 83, pero cal é a clave? Ten o mesmo problema. Entón, cal é a fortaleza do Faro? A fortaleza do Faro que chegas moi aló, pero pode convertirse nun parque temático. É unha gran debilidade. E, por lo tanto, non atingirías, porque hoxe en día, eu estou de acordo tamén co que se ensinaba aquí, todos vos, cando falamos de cidade, ven outro tema, que é cidade e comunidade. Ven os dous vai coa construcción populativa. É dicir, o objetivo 11 dice cidade e comunidade sostible. É dicir, si tú podes ter unha cidade sostible, pero como non teñas unha comunidade, non estás atingindo ese objetivo, porque estarías máis no espazo. Pero unha cidade sen xente non é cidade igual que calquera espazo. Entón, eu creo que é unha particularidade importante de Santiago, que pois é unha fortaleza, pero como toda na vida, como o yin e o yang, neste tema espiritual, que nos vemos o reverso ao revés da mesma moeda. Eu creo que iso é importante sinalado. E, por lo tanto, por exemplo, sí que Toledo, a experiencia que teña Toledo, sí nos pode servir, a experiencia que teña Vitoria, estou totalmente de acordo. E eu diría así un elemento que mergullamos, e que se ve tamén nos equipos. No estudio de efectos é o efecto fase, plac, plac, plac. Pues mira, curiosamente, porque no sé si sabedes que hay otras dos ciudades en España que tienen consorcios suaves, que son Cuenca y Toledo. Precisamente somos como a referencia, saben, Carla, que leva moito tempo, pois falamos moito coa xente dos consorcios de Cuenca e Toledo. Quizás a diferencia fundamental é que con Toledo, que é verdade que coincidimos en moitas cousas, é que a xente a Santiago chega con unha idea preconcebida, incluso con un proceso espiritual, no caso dos peregrinos, que non chega a Toledo. Toledo chega a xente, o mellor estudiou como cando nos imos a outro sitio, a historia da cidade, a arte tal, que chega con coñecemento, digamos, adquiridos a de fontes fiables. Pero a imaxe preconcebida de Santiago, quero dicir, o sea, a xente chega con unha idea e xa non se molesta máis, quero dicir, é tremenda, tremenda, tremenda. É un pouco esa idea que tamén que sempre falamos dela, que a responsabilidade non ten que a túa cidade este nas ilusións de medio mundo. É dicir, que o mellor tampouco pasa con Toledo, non? Por Victoria quizá non, pero Toledo, pero un plus que temos que gestionar de algún. Un segundo. Tú querías falar, sí. Jorge II. Eu creo que na reflexión que estaba dicindo, segundo dixo unha cousa. Dentro de 50 anos haberá 20 millóns de chinos. Non somos unha cidade, o sea, temos que ter moi claro que é o que queremos ser, pero que tamén van vir os 20 millóns de chinos, queramos ou non queramos. Pero asumamos que a realidade é esa, entón, o que temos que facer como cidade é prepararnos para ser unha cidade turística na que non temos selección posible, porque realmente o turismo vai estar aí e vai seguir crecendo exponencialmente e temos que entenderlo. E para eso temos que saber cales son as decisións estratégicas de corto, medio e longo plazo. Porque claro que ábrese o mercado americano, abriuse o brasileiro anteriormente, abrirase o coreano, o chino, bueno, pero non podemos quedar parados pensando que a nosa cidade histórica é o que é, non a podemos cambiar. Entón, cales son os objetivos? Manter a vitalidade desa cidade histórica, con máis familias, con persoas maiores, con estudantes, pero manter a vitalidade, que siga sendo o que sempre foi. Ampliar o espazo turístico, a descentralización, a base dos barrios. Hoxe en día hai barrios que empiezan a pedir turismo, que necesitan, que ven unha oportunidade. Quer dizer que a cidade o que nos facer é ampliar o destino turístico. E para eso temos que regular donde podemos ter máis, donde podemos limitar radicalmente e ampliar ese espacio turístico. Porque eu creo que nos gustará pensar no que queremos, pero eu creo que esta cidade vai ser unha cidade turística toda a vida na que a xente ven unha idea preconcebida de que vai estar ben catedral tomando un viño no Franco e que chega un momento en que se é imposible. E entón aí temos que ir preparando o noso espazo para facelo máis amplo, pero sin perder, e que eso sexa únicamente turístico. Por lo tanto, a regulación é imprescindible para manter a vitalidade descentralizando e descentralizando. E parece que son palabras que se repiten sempre, pero que cada decisión política que se toma neste Concello debería de ver
cumple con esos criterios dos que falamos sempre para poder ter Santiago dentro de 20, 40, 50 anos. Eu creo que o foco ten que estar aí, no longo plazo. E eu creo que hai que tomar as medidas de unha forma radical. Segundo, pero antes que eu sou moderador, pero bueno, tamén teño a miña curiosidade, non? Como saiu o tema da identidade dos barcos, que a mí me toca un pouco na miña actividade profesional, non outras cousas que dixen e tal, sí que me interesaba que algún de vos tamén que se comprometa no sentido de, bueno, e iso, e cal é o papel, e como lle damos o seu papel, e como se pronuncian as comunidades. É dicir, eu xa sei que hai un goberno municipal e iso, bueno, pues é a representación democrática formal e tal, pero logo tamén hai unha sociedade civil organizada, hai un movimento veciñal e creo que tamén é moi interesante. Estamos subliñando unha perspectiva institucional que me parece pues, crucial, pero esa outra dimensión é unha dimensión que a mí tamén me gustaría oírvos reflexionar. Bueno, tú apuntabas ese tema da comunidade, non? Tal vez sería interesante perfilar un pouco, porque ao final o título que nos reúne aquí é, bueno, a cidade do camiño nos, bueno, pues, nos. Segundo, perdón. Tú utilizaste a palabra faro, e foi Belén falou aí de pasada de Europa. O papel de Santiago en Europa é ser faro e conciencia do europeísmo que ven diferenciar, que morreu. Miren, eu vou escoller dous exemplos. Participei eu en Luxemburgo nunha mesa redonda moi parecida a esta, e o tema pois era as vías de peregrinación, algo así, como moxe e tal. Teño que lles dicir que no Camiño de Santiago, en o sentido dos valores cristianos, occidentales, ou como lle queiramos chamar, ali un falou naire. E máis, cando falaron da vía francígena, pois non pensan ustedes que era o Camiño de Santiago, ven cara aquí, era o que vai, de Londres a Roma para ir a Santa. De tal maneira que naire dixo. Entón, eu dixen os peregrinos que viñan, mas algúns eran. Claro, houve unha sorpresa porque o aforo preguntaba, e os máis neles preguntou nada que villaron a mina preguntas, cousa que non lles gustou nada aos outros. É dicir, que a secularización de Europa, do concepto de Europa, é un fenómeno imparable. E, por lo tanto, se alguén se pode erixir en cabeza ou referencia do que é os valores tradicionales que proveñen do dereito romano, que proveñen da cultura que se refere dos bárbaros, que proveñen do cristianismo, se alguén é a cidade de Santiago. E a xente que estaba ali, que preguntaba, que eran fundamentalmente funcionarios da Unión Europea, pois precisamente o tema que lles interesaba era precisamente o tema de como perseverar esa referencia, etc. Por lo tanto, iso é un tema que Santiago, e non sei que non ten que facer, pois todos non podemos abandonar. E os que gobernan na política, agora que gobernamos nosotros, ese ten que ser un objetivo real. Segundo caso. O segundo caso, personalmente non fai moito, tampouco, un día, recibín, por suposto, unha invitación que estaba enfermo, non podía ir a Sille, que valeu en Madrid, a un congreso que se titulaba Religiosidade Popular, Peregrinación, así desas caras. Entón, un colega meu, o que coñezo, profesor da Facultade de Teoloxía de Burgos, tuvo unha ponencia. Entón, esa ponencia mandaron ao arzobispo. O arzobispo repeteu a mí. Dixo, me dirás que opinas disso. Pois, un profesor de Burgos, que non fixo unha sola referencia ao Camiño de Santiago, nin á peregrinación a Santiago, nin á referencia europeísta, nin do Papa que cita de naide. Como? O tema non ven solo dun laicismo que nos invade, que non sei que. De nós, dunha igrexa que monta ali tamén un chiringuito, pon ali un albergue, te demos os cartos. Este é un tema que, como Santiago non o lidere, é un tema que nos deixa desarrollados como ciudadanía europea e como conciencia dun. E
E iso, xa lles digo, desde dous aspectos que viñen. Outra, tamén nunha ocasión, foi unha outra cousa, non me acordo xa que foi, pois a Bruselas. En Bruselas tamén eu descubrí, e claro, moito por o señor e tal, porque tuvía que non sei o que con él, con este Mon e tal. Pero a cuestión do Camiño de Santiago é unha, bueno, xa ali tamén, pero é unha subdelegación dunha delegación, etc., que ten voz ali. Si o correspondiente que corresponda á cultura, pois non temos de falar. Díganos ese do Camiño de Santiago que nos diga. Iso é, sí, é. Si eu non estaba, pero sí que escoitei decir. Iso é, sí, pero é que eu non é que yo oín ao señor aquí, que yo oín, é que eu vino. Eu, cando estaba, tamén, eu perdí a boca, pero este é un xiringuito que non vale nada. Entón, iso é unha cousa que, non sei se é deste foro, se é das forzas políticas, a cultura, etc., que había non só que plantear, sino reflexionar, publicar, etc. E iso aceptan, non é? Aceptan ese papel de Santiago, aceptas. Bueno, eu únicamente quería decir que esa proposta de planificación global da cidade non se pode entender a estas alturas de século, evidentemente, sin dúas líneas fundamentales sobre os vectores que son gobernanza, Luis, que te decías, e sostenibilidade. Vale. Así como, quero decir, no planteamento xeral, bueno, eu son humilde, eu entendo que estamos diante de un reto complexo, quero decir, que non ten solucións máxicas, quero decir, porque ni nos mesmos somos capaces, primeiro, como ben diría isto, de avaliar a realidade, o sea, de entrada, ou as percepcións ou determinadas conceptos dificilmente medibles, bueno, realmente non temos moitos exemplos no mundo ao que agarrarnos, quer dizer, nin somos Vitoria, nin Málaga, incluso nin Toledo. Pero sí que no tema da gobernanza sí que temos bons modelos de participación, quer dizer, eso sí que temos sitios. O único problema é que teñamos ganas, realmente, como veciños e como habitantes, cada un máis algo das súas responsabilidades institucionais de sumar nese proceso. Bueno, deberamos ir rematando, non, sí. Isto non me oice para que digas o que teñas que decir e que a extensión, ademais, que queres decir, pero digo, bueno, que nesta perspectiva de ir un pouco poñendo ramo a esta conversación están as cuestións de planificación, de sustentabilidade, que estabades un pouco mencionando. En relación co que comentabas, nós fixemos algún traballo, alguna investigación sobre as veces que apareceu o Camiño de Santiago nos documentos de planeamento urbanístico, de planeamento supralocal. E hoxe notamos, por exemplo, no caso de Castela e Castidades, lle dan pouca importancia ao Camiño de Santiago, Burgos e León. É dicir, en cambio, a identidade do Camiño de Santiago é moi forte en Sahagún, é moi forte no planeamento de Astorga. É dicir, do Camiño dependen moito máis cidades históricas, máis arraigadas. Nós percibimos un pouco que dentro das cidades existe unha certa competencia. Entón, Burgos e León, que ten as catedrales góticas fortes, que son cidades con máis poboación, o seu municipio que o de Santiago, perciben un pouco como unha situación de inferioridade en relación con Santiago, ser un tramo dun camiño que remata en Santiago. É dicir, desde o punto de vista dos poderes públicos, sempre hubo como un certo freno. Digo, a partir da análise do que digo os documentos, non? A partir da análise do que din tamén os responsables públicos e de como atenden o tema do Camiño de Santiago no propio entramado urbano. É dicir, Astorga está moi ben tratado, e León está moito peor tratado. Fixemos unha investigación cos compañeros de León e había un pouco estes elementos. Isto é lei de vida, a competencia entre cidades, e pasa un pouco iso. En todo caso, eu diría unha cousa, o valor simbólico de Santiago do Camiño no meu mundo, que é un mundo universitario, un mundo máis vinculado a temas académicos, é fortísimo. É dicir, non vos dades idea de un mundo secular, é dicir, a imaxe de forza, o número de cursos de posgrado, de doutoramento que se dan sobre o Camiño de Santiago, a facilidade coa que se publican artigos sobre o Camiño de Santiago en revistas indexadas, que é moito máis difícil publicar sobre outros temas, pero sobre o Camiño de Santiago é bastante máis doado porque hai unha demanda real en calquera tipo de revistas de ciencias sociais globais, non? Ten unha importancia enorme. Nos mañá abrimos un congreso forte de Regional Studies
e ten aproximadamente un 30% máis de asistentes este ano que outros anos que se fai en outras cidades europeas. Hai un plus fortísimo no mundo no que eu me movo, que eu creo que ten influencia, tamén un pouco se decía dos profesores de español en China, ou nun mundo un certo nivel cultural medio alto, unha percepción moi forte. Isto era un pouco por comentar. E logo quería comentar dúas cousas máis. Logo sobre a identidade do parque xa debatirei con Luís logo, se non saímos. Vamos a ver, como ten tanto valor simbólico Santiago, claro que hai un problema de xestión no centro histórico, no centro urbano de Santiago. Hai unha competencia por espacio acrecentada. Nós traballamos moito por especulación urbanística e é unha forma de especulación, non só se especula pagando máis, se especula retendo o solo, se especula competindo por localizarse en determinados solos. No caso de Santiago é unha competencia fortísima e aí se presiona moito e isto bloquea moito as políticas. É dicir, unha persoa que hereda unha casa que non atenda no casco histórico non se quer desfacer dela. Isto complica moitísimo a xestión do consorcio, a xestión do Concello sempre. Entón, isto é un problema recurrente en Santiago que haberá que ver, que hai que empezar a verlo moi en profundidade porque é problemático. Outra cuestión que xurdiu. Hai un discurso da Igrexa, un discurso das institucións europeas, un discurso máis banal do turismo de masas. Eu creo que están todos superpostos, que é todo o mesmo discurso, non o diferenciaría. Pero eu creo que hai un discurso importantísimo no momento actual de Santiago, sobre todo a partir dos anos 80, que é o discurso da urbanística italiana. Santiago está interpretado como no modelo que os italianos empezaron a falar no ano 64, que había que preservar os conxuntos históricos, que se aplicou en Bolonia, que as escolas de arquitectura de Bolonia pasaron a Barcelona e Barcelona chegaron rapidamente a Santiago, poderíamos facer un seguimento, e é o exemplo fora de Italia dunha cidade tratada como unha cidade italiana. Isto deuse conta a Xardo Estévez e logo todas as xestións que houve, e ese elemento é fundamental, porque esa lectura que é da cidade histórica pode acoplar perfectamente o discurso histórico da Igrexa, do espacio sagrado, do espacio apostólico, acopla perfectamente o discurso da historia da universidade, de que somos europeos, pero máis no Occidente, como nos apunta antes. Eu creo que ese elemento é fundamental. Todo se interpreta a partir desa lectura italianizante de Santiago. O mellor non é moi útil decilo, pero creo que está moi claramente detrás. Era un pouco que quería contar, non me torei a idea dos barrios, pero manteño o que digo. Nós temos moito problema para cartografiar os barrios en Santiago. Cando a xente fai traballos fin de máster, non temos ningún problema na cartografía dos barrios en calquera outra cidade galega. Así que habría que falar sobre ese tema outro. Bueno, simplemente entón para ir rematando, unha cuestión que me gustaría plantear. Eu falaba de que podía conceptuarse como un auténtico tesauro, como un auténtico, digamos, depósito a explotar o volume inxente de información que a Galabra acumulou ao longo destes anos. Segundo falaba, por exemplo, das fichas da confraría, non se trata aquí de propoñer observatorios ou deixarlo de propoñer, ou sí, non o sei. Pero, bueno, ao mellor, como si entendemos que isto é un punto seguido, é dicir, sobre este volumen de información, sobre outras fontes, a propia interacción da información xera coñecemento. E aquí, simplemente decir a multiplicidade de perspectivas que se puxeron sobre a mesa xa nese sentido. Que se podería facer para integrar e para construir orgánicamente un coñecemento compartido que servira para a planificación urbanística, que servira para a xestión, para a macro e micro xestión do espazo, para a xestión da gobernanza, para a xestión dos impactos medioambientais, incluso, para contextualizar, pois, digamos, desta maneira armónica, o significado espiritual e religioso da cidade, que evidentemente é unha dimensión importante. Pero a mí tamén me queda logo esta cousa, é dicir, faro de Occidente, fin dun camiño, espazo apostólico, espazo sagrado, cidade universitaria, pero tamén cidade vinculada de maneira singular a historia de Galicia, a xeración nos, ou cidade como alcalde de Ángel Casal, ou na que viviron algunhas figuras importantes, pois tamén de, digamos, da nosa cultura. Dimensión, por certo, que está totalmente desaparecida, e que o mellor non pode captar o 100% dos turistas, pero a mellor sí que hai unha minoría que pode tamén desentrañar esa dimensión.
Bueno, como construir o coñecemento que se pode facer? E rapidamente, ahora sí, un minuto por cabeza e acabou. A idea dun observatorio probablemente plural é fundamental. Hai moitos datos que se foron collendo desde a catedral, que son fundamentais, que se de traballar cada vez mellor. Desde a universidade se foron construindo distintos grupos, estudios cualitativos sobre a apreciación de Santiago. Habría que procurar unha fórmula de integrar todo ese tipo de información simplemente para ter a dispor de todas as persoas. Se traballa moi a cegas, é dicir, hai os datos cualitativos sobre os peregrinos e que hai datos, pero os datos cualitativos todo se fai a cegas. Non se sabe por que veñen, que pensan, é dicir, a parte de estudios fragmentarios. E fai falta unha sistemática. As institucións deberán de irse de acordo en manter este tipo de observatorio amplio que se integra todo o traballo de Galabra e moito máis traballo. Pero tú eres o SC... Siento de ver. Sí, é que me estaba saindo indo. Estaba saindo isto. Vamos indo. Tamén é o SC, Galabra tamén é o Pero isto é SC. como a igrexa que comentaba antes, segundo, ten moitas partes, e cada unha ás veces ten unha lógica diferente. Os 12 tribus de Israel. Bueno, é que ese é un problema claro de cidades, que non teñen outras, é que temos un problema tanto de definición dos datos que precisamos como de acceso aos mesmos, aunque, quer decir, eu teño vivido situacións surrealistas dende o consorcio que é pedir o número de licencias en casco histórico, non sei, sabelo, por nada, Jorge, foi tremendo, pero, en fin, quero decir, isto para un dato que nos pedía o Ministerio de Facenda. Pero non só eso, sino que iría máis aló. Nos estamos ahora traballando nun grupo de 5 cidades, precisamente en plans de xestión, Florencia, Limburgo, Porto, que decir, a referencia, Burdeos. Nos contaba Xavier Florencia outro día, para que os facades unha idea, que tiveron a sorte de poder negociar cos operadores de telefonía o número de accesos de teléfonos puntuais, quer decir, que non se fan de xeito, no? En o casco histórico de Florencia. Eles estaban falando de 5 millóns de habitantes, o sea, de visitantes o ano, desa orden, e atoparon que os contactos de teléfonos diferentes son 40 millones. Entón, están ahora mismo en estado de shock, pensando si equivocaron os de Vodafone ou similar, si son eles os que non contan ben, canta xente está entrando nas cidades e que deixe pegada. En fin, que temos un problema de primeira definición dos datos, de acceso aos mesmos e logo de verificación ou da sistemática nos que estamos elaborando. O sea, fundamental. Sí, yo, Jorge? Bueno, eu creo que o coñecemento é fundamental para tomar decisións. A creación de un observatorio no que se estudien os datos de turismo é imprescindible, os datos de uso da cidade tamén, non únicamente de cantos veñen, sino como usan a cidade, porque eu creo que hai algo que temos que ter moi claro. Se un ve a desafección que hai en certos barrios de entrada do camiño, que era histórica, San Pedro, e a evolución en 3 anos, e ve esa desafección, bueno, temos que ter moi claro que se sigue esa progresión, dentro de 20 anos imos ter o número de turistas, pero dentro de 20 anos a desafección será total e non termos cidade. Por tanto, eu creo que hai que ser moi claro. Temos que ter os datos para poder gestionar e controlar. Por qué? Porque un crecimento no ritmo no que estamos en número de turistas, desafección do residente por turista, levaría por a sociedade e perderíamos a comunidade, que é o bloqueo principal. Ser unha cidade na que queremos vivir, non que sexa unha cidade únicamente turística. Por tanto, o coñecemento, o observatorio, creo que é fundamental. Eu, entre así os meus deles dos últimos 4 anos, algúns deses, tuve reunións con Rubén, con Elías, tamén falamos contigo, para ver como poder facer outras cousas, a veces a voráxime das urxencias do sobrevivir do día a día, a veces falta ese levantar a cabeza para planificar. E eu creo que ese é un... Bueno, dos problemas que tuve segundo. Eu, moi brevemente, eu creo que o que hai que fazer é combinar grandes accións con pequenas accións. Eu estou de acordo con os observatorios, etc., pero grandes, entón, desde o punto de vista da universidade, eu creo que o que temos que facer son 2 cousas. Unha, no casco histórico, facer que a universidade permee máis, e nas outras áreas que a ciudadanía nos entre nos campos. Isto é fundamental. E iso implica unha serie de organización, abrir espazos, etc. É dicir, hai que facer o sistema bidireccional en eso. E iso se pode facer con pequenas accións e hai que ir facendo pouco a pouco. Sería así. Segundo,
Home, tú eres o fin de Europa, representas aquí ese punto terminal. No, eso de que os... Bueno, rubrica o vendí. Nada, no, só unha precisión, que eso de que os peregrinos son pobres, que é un turismo pobre, non é Julio González. Eso cambiou totalmente. Bueno, sindo que non quero ser un chiste, sino unha cousa amable e tal, pero eu diría que este é o momento en que nos vamos tomar 5 minutos por si queredes facer algunha interpelación. Eu sempre digo, e en isto sí que son moi severo, que non se trata agora de que fagades a vosa intervención, porque os que interviñeron foron ela e eles. Pero se alguén quere interpelar ou preguntar ou tal, pues, sí. Sí, bueno, como falaches todos, bueno, boa noite, antes de nada, moitas grazas, e mágoa que non esteamos aquí na xente, porque a cidade nosa, cando digo nosa, digo de toda a cidadanía, a que ven, a que vive, a que reside, a que traballa, e ou nós nos sentimos ben, ou a cidade non existe. Pois, Rubén, a xente de Santiago, que non somos do centro, decíamos vir ao pueblo, será por algo, porque a identidade do Paxo está tan marcada que viñamos ao pueblo. E iso sigue existindo, sigue existindo. Outra cousa é que se verbaliza así, non? Pero sigue existindo. E que ocorre? Pois igual que cerrou o Museo do Louvre, que está pechando, a cidade histórica está saturada. E tamén é un problema de educación. Alguén de Santiago se nos ocurre na Plaza do Obradoiro descalzarnos, tirarnos e poñernos a comer? É unha cuestión de xestión. Non se lle pode permitir facer. Punto. E iso ten responsabilidade que non ten. E todos sabemos moi ben que é. Entón, iso é orden tamén. É orden e respeto. E é verdade que a cidade, pero ese é un problema de Santiago histórico, carece de discurso propio. Porque en Santiago a xente traballaba. Tiña actividade económica. E ten. Ten historia. Se é capital de Galicia por algo. E esa capital de Galicia é unha construción política do propio identidade galega. As fábricas de coiros, primeira capital de fabricación de coiros, as lavandeiras, Fundicións Franco. E onde está ese discurso? Para nós e para os que nos veñen a visitar. Onde se pode ver? E logo eu creo que hai exemplos negativos que temos que aprender para non repetirlos. A Rúa de Carretas desapareceu para uso cidadá, compostelá. Primeiro, roubando o asilo como uso da cidadanía para poñer a disposición de outros usos, que ben se podían resolver noutros sitios. Con diñeiro público, porque o asilo de Carretas leva máis de 4 millóns de euros investidos para ser un espacio privado onde ni siquiera a xente de Santiago, cando queremos entrar, se nos deixa visitar o xardín. E claro, como non vai a procurar esa desafección? Cando logo se invisten 500.000 euros en unha rúa onde a cidadanía de Santiago, que vamos a facer ali? Se non hai nada que nos chame a facer ali calqueira actividade. E é o noso diñeiro. Entón, todo isto nos ten que servir para reflexionar. E reflexionar nunha dirección. Tedes que traballar conxuntamente. Digo, tedes todos os que estades aí, que ademais tedes que traballar todos, como facemos as mulleres que solemos traballar en rede, como as formigas. Tedes que traballar todos e todas, pero connosco. Porque senón a desafección pode ir a máis. E iso é moi grave. Porque os peregrinos non se sentirán a gusto e a xente de Santiago fuxiremos. E vos digo, neste momento, desde o mes de maio hasta o mes de novembro, hai xente que fuxe de Santiago. Ou que fai un percorrido para baixar o Sánchez. Ou que dá unha volta para ir ao outro lado. E iso é moi grave. E logo, cando pensades no casco histórico, o casco histórico non é só a Améndoa. Tamén é San Pedro, tamén é Sá, tamén é Galeras, tamén é San Roque. E todo iso ten unha vida. O que pasa é que só parece que pensamos na Améndoa. E nada máis, bueno. Gracias. Pero estas son reflexións que fixemos na plataforma de Galeras, Moi ben, gracias, Encarna. Sí. Mira, eu por elos quero dicir o seguinte. Primeiro, con visitar ese lugar de Carretas, nosotros puxemos días de portas abertas. Sabe cantos personas van? 4, 5, se van. Segundo, usted non ten máis que ir ali. Non nos deixaron entrar. Como que? De verdade, señoría. Vamos a ver. O día que hai de portas abertas, como que me deixaron entrar? Pois será que non está anunciado. Hai que estar anunciado no periódico. Entón, fecha é iso. E ali, hoxe, usted, nada, que ali os veciños vai ali a toda a veciñanza.
Pero usted non se dá conta que ali non se... Os peregrinos poden entrar a coller a Compostelana, nós non podemos ver o xardín. Pero non podemos ver porque estaba razón. Hoxe chegaba a mitad do xardín. Ola, pero hai 2 días, eso me molesta enormemente, porque eu pun o que expresamente dixen, e publicase no periódico. E publicase no periódico, e nunca pus nunca 400 personas. Aquí hai que ser tamén consciente. Segundo, en canto a que eso se quitou non era un permiso, o asilo non era un permiso para aguantalo, era un permiso para aguantalo, aquilo houve que cerralo, e que houve que fazer? Pois ali continuamente tuvemos ocupas, entonces houve un momento en que se pode facer? Pois habrá que buscar un espacio un pouco máis que o que tiñamos, un pouco máis adecuado para facer o Centro Internacional de Peregrinación. Entonces, aí non penso usted que a culpa foi nosa. Non, mira, porque además ese é unha fundación do arzobispo Rajoy Pausada, entre outras cousas, que era un hospital para tullidos. El deixou o arzobispo a máis un canónigo de administración. E, por tanto, eso é unha fundación que ten solo un patrón. E, desde logo, eso non é que nos estudiara. Sabe quen quería moi de boa gana eso? Pois o Concello, que yo de boa gana alguna empresa hotelera. Claro, se é para eso, deixa de ter un servicio público que, desde logo, eu invito a usted cando queira e vai a ver como están os seminarios en idiomas, todo, ali como se acollen distintos idiomas, contos que ten. Aquilo está imposible ali. Mire, precisamente, un edificio ese modernista que hai, o arzobispo deixa aos de Cáritas para fazer ali, xa colleron unha parte. Eu non por Cáritas, que eu estou delegado de Cáritas un tempo, non sabe o Coutinho, en Ferrol, pero non é que eu non esteña de acordo con Cáritas non teña o seu espacio, pero iso, dentro de moi pouco, vai pasar o mesmo, porque xa é impracticable ahora mismo. Pois se eu para entrar no meu despacho é casi imposible, porque, claro, usted pense que todos os días 2.000 personas e pico, e logo non son só esas, sino os que van, porque hai como uns seminarios de distintos idiomas, onde se desacolle, onde intercambian as experiencias, etc., que están ou as salas que fixemos, bueno, unhas salas máis ou menos como mitad deste espacio, non caben ali, e non caben, entón, non tanto nada, que fan? Entón, eu creo que é tremendamente injusta a súa postura. Injusta. Bueno, segundo, logo en todo caso... Non, máis que dicir, porque sí. Bueno. Entón, claro, as cousas hai que objetivadas. Ben, algunha cuestión máis? Non? Pois entón moitas grazas a todos os que estivestes aí, tamén os participantes, e brindamos por ese observatorio no que desde logo creo que non digo que a pedra angular, pero vamos, un alicerce importante, creo que será o traballo deste grupo de investigación da Universidade, que ainda está en tempo, creo, non? Elías e as láteres de disfrutar na exposición pública, porque isto é a punta do iceberg. Como ben decía Segundo, o traballo é moi gordo. Belén, Rubén, Jorge, Segundo, Sindo, moitas grazas e nada, non sei se brindar porque veñan 50 millóns de chineses, porque isto pode significar a extensión do polvo atlántico, pero bueno, en fin.